Sí, no, no. Ben, moi boa noite. Eu quixera, antes de máis nada, antes de ningunha outra cuestión, agradecer a toda a militancia, a todas as persoas simpatizantes do Bloque Nacionalista Galego polo seu traballo intensísimo durante esta campaña, durante estes 15 días de campaña, e tamén o traballo magnífico de todas as persoas que formaron parte da candidatura do Bloque Nacionalista Galego, parte dela que me acompañan aquí. Creo que foi unha campaña moi intensa, unha campaña difícil, nun contexto moi polarizado, nun contexto onde sabíamos de antemán que tiñamos que poñer en valor pois todo o traballo feito nestes últimos anos desde a oposición, que tiñamos que poñer en valor tamén todas as nosas mensaxes, as nosas alternativas, as nosas iniciativas. Intentamos facer unha campaña en positivo, nos entendemos que neste caso concreto o Bloque Nacionalista Galego incrementa a súa porcentaxe de voto en 2,5 puntos, o que fai finalmente que teñamos pois un 35% máis de porcentaxe de votación. Eso creemos que é un resultado positivo. Hai realmente un incremento do apoio ao Bloque Nacionalista Galego neste contexto, nestas circunstancias. Hai un incremento que nos parece pois sustancial, sustantivo. Hai moita xente que continúa a ver pois no Bloque pois un referente, ese referente e esa alternativa, máis o que é evidente tamén, sendo este o resultado, que entendemos que non é satisfactorio, que non cumpre os obxectivos con que o Bloque Nacionalista Galego se presentaba a estas eleccións. Nós tiñamos, xa digo, detrás moitísimo traballo, tiñamos detrás un equipo moi sólido e moi potente, que continúa, por suposto, porque hai moito futuro por diante, en que imos pois continuar, en que imos seguir traballando, en que imos seguir facendo propostas, alternativas e iniciativas, e a partir de mañá será día pois de xuntarnos, de falar, de facer avaliación, de mirar pois todas as cuestións, as que foron positivas e as que non o foron tanto. Xa digo que, por un lado, entendemos que hai pois un resultado que nos resulta pois semidoce, non, con un elemento pois ese positivo de recuperación de voto, dunha recuperación que decíamos que era así, que estábamos pois iso en remontada, mais que entendemos que non se traduciu o suficiente, que tiña que ser pois un número, un incremento de votos aínda maior para conseguir desde logo pois ter uns resultados satisfactorios para o Bloque Nacionalista Galego. Mais xa digo que nos continuaremos traballando. Quero agradecer moi moito toda a confianza depositada en todas as persoas que escolleron a papeleta do Bloque Nacionalista Galego para estas eleccións, que saiban que non imos defraudar, que imos continuar aí traballando e fortalecendo neste momento, e tamén, por suposto, creo que nestas circunstancias pois cómpre felicitar ao gañador destas eleccións, a Xosé Sánchez Bugallo.